sacar a raíz de esta tractorada. Pues esperamos que esto les haga pensar que sepan que esto es un inicio, porque nos no vamos a permitir que nos pongan ese precio por agua y no vamos a permitir perder todas las cosechas. Entonces van a tener que darse cuenta da situación que temos, sentarse a negociar, a encontrar unha solución. Que balance nos deixa da tractorada de hoxe? Tendo en conta que esta é unha zona na que a agricultura e a gandería sufriu un descenso moi importante, pois creemos que é positiva que se dé resultado esta xente, porque é unha zona realmente moi castigada polo abandono sufrido. Non estamos aquí reivindicando non pagar, nós queremos pagar, pero como reza o lema da pancarta, queremos pagar un precio xusto. Diferentes administracións implicadas se comprometeron con nós en axudarnos a solucionar este problema. Ahora, de repente, aquí eses compromisos non se están cumplindo. E isto é o que reivindicamos, que se cumplan eses compromisos, que se poñan a traballar e que nos den unha solución. Non setas por hectárea con regada a 67.000 e de 3.000 pesetas por hectárea regada a 25.000. Eso é unha subida salvaje que non é asumible. Non hai ningún regadío en España que poda pagar esa cifra por a auga.